estamos. Aquí estamos. Somos Beatriz Martínez, Diego Lacarica, un servidor. Encantados de estar aquí, neste turreiro. Moitas gracias a todos por estar aquí. Aperta.
Bueno, moitas gracias a eses bailadores, sobre todo. E, bueno, a última non fan nada, era un pouco lío. Es que o idioma ese de signos non controlo. ¿Te grabamos esta o a seguir? Graba de todas, mellor. Non sei, que non que... Graba da que salga mellor, Pois nada, ímos coas muñeiras da Fonsagrada. Moitas gracias. Xa imos a despedirnos así moi brevemente, foi breve, pero lo bueno, si dos veces breve, eso.
Imos a tocar unha mazurca dun famoso gaiteiro de Vigo, Nazario González Mosenas. Vamos a darlle un aire un pouco blues, a ver así como facedes. Ok, aí está, sí. Bueno, graciñas a todos. Aí vai. Bueno, unha pequena, Foliado Quinteiro, que é unha peza galega, pero composta en Bos Aires por todos os galegos que hai emigrados. Pois este Daniel Pazos, pode ser, non? Bueno, non sabemos, non me acordamos do nome. Bueno, un gaiteiro galego como moitos que hai por aí no estranxeiro. Foliado Quinteiro.
Bueno, seguidamente eu vou facer que vais pero vou a subir con un trío de música de bailes franceses e tal, que temos aquí a xente de Monteira hoxe, por sorte, e eso, seguido pues imos a seguir como vai. Vale, moitas gracias.